Unha vez máis, o Partido Socialista elixe PSOE frente a Ourense. E unha vez máis, eh, o Partido Socialista pensa nos seus intereses máis que nos da propia cidade. O se cumplíase esa data na que fixábamos unha posibilidade para sentarnos a falar de un goberno de, coalición con un programa que presentarlle a cidadanía para os vindeiros dous anos ata as próximas eleccións. Non tivemos resposta e a resposta era clara por parte do Partido Socialista quería ou non con nos ese ese goberno de coalición. Preguntámonos se si durante estes seis meses estivo a xogar non só con nós, sino tamén ca cidadanía, tratando de desviar o punto de atención sobre o seu propio portavoz. Pero neste caso volvemos a incidir. A única proposta que dentro do Partido Popular se lle fixo dentro do primeiro momento clara era se si estaba disposta a gobernar, a facer un goberno de coalición co Partido Popular tendo presente que a alcaldía por parte dun alcalde ou alcaldesa sería do Partido Socialista.